Pois estamos no concello de Illa de Arousa, somos un concello de casi 5.000 habitantes, somos un concello que a súa economía é eminentemente, principalmente mariñeira, máis do 90% dos nosos habitantes se dedican ao marisqueo e máis á acuicultura, e despois hai tamén hostelería e pequeno comercio, e tamén durante as épocas estivales recibimos moito turismo, somos un concello bastante turístico que cada vez máis nos últimos anos estamos incrementando o número de visitantes. Ben, pois este último proxecto que fixemos co GDR aquí na Illa de Arousa consiste nun parque de calistenia que, aproveitando o edificio de usos náuticos que inauguramos xa fai uns anos, e este ano, dentro do mesmo, inauguramos un xinasio municipal, pois aproveitamos o mesmo entorno para no exterior. Tiñamos a idea de incrementar esa zona deportiva interior do xinasio con algo para o exterior. Se nos ocorreu a idea deste parque de calistenia e aproveitamos os programas do GDR para incluílo en el, cun resultado moi satisfactorio. Pois para nós, para un concello como a de Illa de Arousa, que é concello costeiro, pero por número de habitantes tamén entramos dentro da definición de concellos rurais, non? É importantísimo contar con estes grupos para diseñar proxectos, non é o primeiro que facemos, de feito no eido deportivo tamén aproveitamos outras convocatorias do GDR, por exemplo, para facer vestuarios no campo de fútbol da Bouza, e tamén un resultado completamente satisfactorio. Para nós é importantísimo que haya estes proxectos que os que nos poidamos adherir como concellos e conseguir infraestructuras para os nosos veciños e veciñas.